A Policía Local de Rianxo, en colaboración co Grupo de Investigación e Análise de Tráfico, procedeu á identificación dun condutor temerario que circulou en sentido contrario polo casco urbano de Rianxo. Os feitos aconteceron a madrugada do 22 de xuño, cando o condutor, agora identificado, circulou a alta velocidade e en sentido contrario nun treito de 200 metros e unha rotonda. O propio autor gravou un vídeo da infracción e publicouno nunha rede social, o que facilitou a súa identificación. O pasado 2 de xullo, os axentes procederon a interceptar o vehículo e identificar o condutor, que recoñeceu a autoría dos feitos.